recuperamos balón por mal pase do Ribeiro. Vamos, rápido Brais que dirixe. Vamos, calma no xogo, posición estática e Bacelar adentro. Moi boa. Moi ben, Mauro Bacelar. Seguimos moi ben, Roque, que boa, xogada individual de Roque, vamos. Roque foi, non? Que mellor foi esta temporada, creo que confúndelo. Bueno. Moi boa defensa, dun inicio rápido do Ribeiro despois do gol, e moi ben defendido por Bueno. Vamos, seguimos aí en defensa, temos que controlar ese xogue co pivote, que ten moitos kilos e se fai moi ben os golpes. Vamos a ter que controlalos aí, esas líneas de pase ao pivote. E outra vez o pivote rompendo a continuidade da defensa. E gol de novo de Pablo Lorenzo Alemani, alias Peque. Moi boa penetración despois dun gran bloqueo de David, penetración de Brais polo lateral esquerdo, moi boa. Casi Andrés Bacelar intercepta un pase en defensa. Gol de xogada individual, lanzamento rápido de Juan Enrique Lago para o Ribeiro. O Ribeiro cunha defensa un pouquiño adiantada, un amago de 3-2-1, un pouquiño atrás. Perdemos balón por un pase, vamos defensa. Moi ben cerrada a defensa, moi ben. Non é obligatoria, Marta. Pensen que sí, pero entón obligan a facer as PCRs. E gol do xogador número 13 de Carnes do Ribeiro, Juan Sotelo Lorenzo, para empatar o partido no minuto 8,5. Hoy por pouco perdemos o balón, vamos, veña, non se ouve. Vale, perfecto. Aquí, ahora, mellor.
Bueno, después de unos pequeños problemas técnicos, cambio de micrófono, ¿vale? Vamos, boa parada, recuperación. ¡Ay, qué pena! ¡Qué pena! Dos oportunidades de 6 metros. ¡Qué pena! Que se fueron fuera tantos lanzamientos de Bacelar como de José. Momentáneamente parado en contra, porque Mauro Bacelar está lesionado. Parece ser que golpeó a cabeza. Pero bueno, co moño debeu amortiguar un pouquiño o golpe, sabes, no? Se están espeitando? Nada, está perfectamente Mauro Bacelar, un pouquiño de frío vamos, temos que defender este ataque, que non se nos poñan por riba. Vamos, Bueu, esa defensa. Vamos, esas pernas. Vamos, vamos, pase. Falta. Vamos, tenemos que vigiar esa línea de paso pivote. Muy buena interceptación en defensa. Y gol en contraataque de Roque. Muy buena defensa, Bueu, vamos. Minuto 10, 6-5 para Bueu. Boa defensa. Boa defensa de Samuel Couso, vamos. Uy, casi roubamos. Balón recuperado polo Bueu. Vamos, atacamos rápido. Falta. Golpe franco a favor de Bueu. Vamos, Brais repartiendo xogo. Abel Diz. Vamos con Brais. Roque. Primeira línea pasándose o balón. Vamos, Roque xogándose, penetrando un contra un. Bueno, podía non haber sido pasos, deixar continuidade, podía haber sido gol, pero bueno. Boa xogada do Bueu, é sancionada con tarxeta amarilla para o xogador do Ribeiro, Celso Sotelo Lorenzo, en todo lanzamento. Brais, vamos Brais, ao lanzamento de 7 metros, se intercepta o porteiro do Ribeiro. Vamos Brais, veña, arriba. Boa parada do porteiro do Ribeiro, Ángel Tabuas. Noso Ribeiro. Boa xogada do Ribeiro, que mete o xogador Nicolás González despois dunha boa xogada. Vamos, Bueu, estático este ataque. Movendo a primeira línea.
Roque con Bryce a extremo. Un poco tarjeta amarilla para Juan Enrique Lago por exceso de celo en esa acción defensiva. Recuperación do Ribeiro, contraataque, gol do Ribeiro por parte de Aarón Díaz. Vamos, é a primeira vez que se pon o Ribeiro por diante, minuto casi 14, 6-7 para o equipo visitante. Pero isto non vai a quedar así. Bueu movendo o balón, a primeira línea. Bryce con Roque, que volve a Bryce. E falta en ataque de Bryce. Provocada. Bueno. Creo que tamén non exceso de rigurosidade, porque, bueno, non hai máis que intención de ir ao balón. Pero, bueno, o árbitro creo que foi agarrado premeditadamente. Exclusión, 2 minutos. 2 minutos de exclusión, un xogador menos durante 2 minutos o equipo do Bueu, que volve a xogar co pivote e volven a facer gol Pablo Lorenzo Alemán. Bueno, roubo de balón por parte do Ribeiro, que en contraataque volve a meter un gol Aarón Díaz Ledo. Vamos, Bueu, concentración, vamos. Veña, que hai que levantarse. Vamos, Bueu atacando Roque. ¡Qué boa penetración de Roque! ¡Qué boa penetración de Roque en xogada individual! Vamos, Bueu, veña. Esta defensa, vamos defensa. Volven a xogar co pivote, pero gran parada, gran parada. Gran parada de Sergio Piñeiro. Gran parada de Sergio Piñeiro, que nos da posibilidad de poñernos aún. Vamos, Bueu, veña, vamos a este ataque. Vacelar con Bryce. Xoga con Roque, que volve a pivote con Roque. Vamos, golpe franco da defensa do Ribeiro. Vamos, Bryce, desde o extremo, maravilloso gol. Maravilloso gol do extremo José López Otero, alias Josiño. Vamos, Bueu, vamos. Outra defensa. Boa defensa, vamos tocando, vamos esas pernas. Vamos, Bueu. Recuperación de Bueu, recupera Bryce.
Contraataque rápido, vamos. Paramos, contraataque. Pero pase sorpresa, pivote. Que boa. Que boa xogada, que finalizada, pero por fora da portería. Vamos. David Iglesias. Bueno. Golpe franco a favor de Carnes do Ribeiro. Vamos a defender esta acción. Vamos. Que contraataque. Andrés Bacelar. Contraataque. Gol de contraataque. Gran contraataque do equipo de Bueu que finaliza en gol. Empatamos o partido. Minuto 18, 30 segundos. Ahora sí. Bueno, xogada despois de uns posibles pasos, pero bueno, que arbitrado como penalti a favor de Carnes do Ribeiro. O lanzamiento Aaron Díaz Ledo. Gol de Carnes do Ribeiro. Este porteiro. Ataca Bueu, movendo a primeira línea. Brais con Bacelar, con Andrés Bacelar, que ha interceptado en falta a súa circulación. Sacamos golpe franco. Sigue movendo a primeira línea. Vamos Bacelar con Brais. Penetran. Balón de extremo a extremo. Novamente golpe franco a favor de Bueu. Ainda non estamos ahora en pasivo. Sí, ahora estamos en pasivo. Pero volve a haber golpe franco. Cuidado cos pases. Gran xogada que interceptada polo porteiro de Carnes do Ribeiro, Ángel Taboas. Vamos, Mauro, veña, temos que afinar esa puntería. Pero gran intervención do porteiro, que tamén xoga, claro. Vamos, Bueu en defensa. Lanzamiento sorpresivo do lateral dereito do Carnes do Ribeiro, Juan Sotelo. Gran lanzamiento en apoio, armado rápido. Sorprendendo o porteiro. Cambio na portería do Bueu. Sale Sergio Piñeiro. Entra Carlos Meira Rúa. Contraataque do Ribeiro que finalizado por invasión de área en falta, que recupera balón o Bueu. Vamos Bueu, veña. Estamos 9-11. 2 goles abaixo Bueu no minuto 22. Ataque posicional do Bueu, defensa avanzada do Carnes do Ribeiro. Pasa pivote, que boa continuidade. Coidado, que hai unha basculación do extremo un pouco tardía. E colle Andrés Bacelar no
na pisada e tarxeta vermella para o xogador número 43 do Ribeiro, Nicolás González Maso. Evidentemente unha acción fortuita, pero non por eso deixa de ser perigrosa. Entón, creo que acertadamente os colexiados levantan a tarxeta vermella. Evidentemente unha acción fortuita, non cabe duda, pero hai que evitar, hai que preservar a integridade física sempre dos xogadores, é primordial. Penalti a favor de Bueu despois desta acción. E o Ribeiro estará con un xogador menos durante 2 minutos. E vamos a ver o lanzamiento de 7 metros de Josiño. E gol. Gol do xogador do Bueu, número 17, José López, Josiño, de penalti. Vamos, Bueu. Durante 2 minutos estará con un home máis. Vamos, defensa. Bueu. Golpe franco a favor de Carnes do Ribeiro. Golpe franco a favor do Ribeiro outra vez. Ben defendido porque a posición de lanzamento era bastante mala que lle deixara o Bueu. Vamos a ver si forzamos un pouco pasivo. Vamos. Golpe franco de novo. Creo que deberían xa levantar a man os colexados, pero balón a madeira e gol. Gol do extremo dereito de Carnes do Ribeiro. Xogador invitado, Adrián González Mosquera. E gol de Andrés Bacelar. Gol de Bacelar polo extremo. Vamos, Bueu, estes goles rápidos fan daño. Defendemos con un home máis. Carnes do Ribeiro aínda padece a inferioridade numérica. E Bueu cunha defensa un pouquiño agresiva e presionante. Vamos, Bueu, que defendemos esta acción. Ben defendido, moi ben defendida esta xogada. Vamos. Vamos, velocidade. Aaron, paso pivote, que boa. Sancionado con invasión de área. Tempo morto. Tempo morto final a favor de Carnes do Ribeiro. Parece ser que o pivote de Bueu tocou, invadeu área antes de recibir. Un pouco riguroso, porque creo que os dous xogadores estaban na mesma situación, pero o colexiado ten mellor vista que a nós. Está mellor situado, polo tanto vamos a acatar esa decisión. Bueno, a ver que instrucción lle dá cada entrenador aos seus xogadores, a ver se fan mella. Ahora mismo marcador 11-12 a favor de Carnes do Ribeiro e posesión de balón para Carnes do Ribeiro. Minuto 24, 52 segundos. Nos quedan 5 minutos e 8 segundos. Vamos, Bueu, veña.
Ataca o Ribeiro. A falta de 5 minutos. Un gol arriba. Defende Bueu. Ribeiro xa con todos os... gol, gran gol do xogador número 18 de Carnes do Ribeiro, Celso Sotelo. Ataca Bueu, Roque, xogada individual que é parado en golpe franco. Vamos Bueu. Move a primeira línea do Bueu, move. Brais que é interceptado. Falta do xogador número 9 do Carnes do Ribeiro. Falta de novo, estamos en pasivo. Vamos Bueu, hai que resolver, que estamos en pasivo. Interceptación. Ay, vamos. Recupera o Ribeiro o balón despois dun pase. Un pase de Mauro que cortou o xogador do Ribeiro. Vamos defensa, veña defensa. Ribeiro que fai gol con pase ao pivote de novo. Gol de novo do xogador número 22, Pablo Lorenzo Alemani, que nos volve a distanciar un pouquiño no marcador. 3 goles abaixo Bueu. Temos posesión, vamos. Xogo rápido do Bueu, veña, vamos. Vamos, falta en defensa do Ribeiro, que quería provocar unha falta en ataque de Brais, pero non. Parada do porteiro do Ribeiro despois dun lanzamiento de Brais. Vamos defensa, vamos defensa. Bueno, vamos a defender esta xogada. Veña Bueu, faltan 2 minutos para rematar a primeira parte. E lanzamiento Pau, recuperamos balón. Brais recupera balón. Hubo un tirón, parece ser, debe ser un tirón que lle dou o xogador do Ribeiro, que se doe dos gemelos, que se está doendo. Parece que se doe moito, parece que lle dou un tirón, contractura ou algo así. Doese moito, apenas pode camiñar o xogador número 18 do Ribeiro, Celso Ramón Sotelo Lorenzo. Balón para Bueu. Sacamos a falta de 1 minuto e 40 segundos para o remate da primeira parte. Posesión de balón para acercarnos a 2 goles. Vamos a aproveitalo Bueu, vamos a aproveitalo. Va, movimiento da primeira línea do Bueu, Roque, continuidade, parado en golpe franco. Bacelar, ui, que pena, se vai o balón fora por moi pouco.
Que pena, era unha ocasión para acercarnos a 2 goles e agora temos que defender que non se nos vayan a 4. Vamos, Bueu, veña, esas pernas en defensa. Que falta menos dun minuto para acabar a primeira parte. Vamos a defender e a dalo todo. Ataque pausado do Ribeiro, que non ten presa. Bloqueo máis que discutible, pero bueno, non é visto polos árbitros. Golpe franco a favor de Carnes do Ribeiro cando faltan 10 segundos. Vamos, brazos, vamos, Bueu, veña, que se acabe. Falta cando remata. Cando remata, home, claro, xa sacaron. Ao soltar o balón, interprétase que sacan, entón non hai golpe franco directo. Remata a primeira parte co resultado de 11-14 a favor do Ribeiro. Pero isto non quedará así. Volvemos na segunda parte. O sorteo.
Segunda parte. Vamos a comenzar a segunda parte. Saca o Ribeiro de centro. Defende Bueu e temos que remontar estos 3 goles como sea. Así que a ver se agora temos un pouquiño máis de continuidade no xogo. Un pouquiño de agresividade, un pouquiño máis de agresividade en defensa. E vamos a darlle a volta a este resultado. Vamos, Bueu. Comeza a segunda parte. Ataca o Ribeiro. Ataca o Ribeiro. Movendo a primeira línea. Boa defensa do Bueu. Pasa pivote que é interceptado en falta por Andrés Bacelar. Vamos defensa, seguimos, vamos. Gol do Ribeiro, rapaz número 98, Adrián González Mosquera. Ataca Bueu con rapidez, balón a Josiño extremo, que ten que volver o paso ao lateral. Seguimos a circulación de balón, circulamos, Brais ordena. Vamos, Brais mandando, atacando a Bueu, Roque con Brais. Andrés Mauro Bacelar con Roque hacia o centro, vamos. Golpe Franco a favor do Bueu. Brais polo centro, Roque con Bacelar, interceptado polo porteiro en gran parada. Ese lanzamiento de Mauro Bacelar. Gran intervención do porteiro do Carnes do Ribeiro, Ángel Taboas. Vamos, Bueu, vamos a defender. Non podemos deixar que non nos escapen. Vamos. O Ribeiro que relantiza xa un pouco a circulación de balón porque non ten presa. Marcador a favor, balón do extremo. E gran intervención do porteiro que non vale de nada, pois o contacto do extremo provoca un penalti a favor de Carnes do Ribeiro. Así, gran intervención de Carlos Meira. Lanzamiento de penalti. Gol de Carnes do Ribeiro, do xogador número 9, Aarón Díaz. Gran lanzamento técnico do xogador número 9 de Carnes do Ribeiro. Ataca Bueu, vamos que non podemos. Contacto na cara do mismo xogador que é excluído 2 minutos. Saluda e pide disculpas ao xogador Roque polo contacto na cara. Deportividade por parte del. Vamos, Bueu ahora con un home máis. Atacando, pase ao pivote. Que mala suerte, que rozado por o porteiro. O lanzamento do xogador Eloi Malvido. Que pena el lanzamento que escupe o pau da portería. Vamos a defender de novo, Bueu, veña, que falta moito tempo. Vamos, solo van 3 minutos e medio, veña, temos que cambiar estes resultados, vamos. Xa lastran moitos 5 goles abaixo. Defensa presionante un poquinho da Bueu. Golpe franco. Ataque un pouco estático. Gol, gran lanzamiento.
Gran lanzamiento do xogador de Carnes do Ribeiro. Gran lanzamiento do xogador do Carnes do Ribeiro, do número 2, Juan Enrique Lago. Ataca Bueu con un home máis e outra parada, lanzamento de Brais do porteiro Ángel Taboas, que se está consagrando como o mellor do partido por parte do Ribeiro, casi, porque está interceptando todos os lanzamientos. Na segunda parte aínda o Bueu non sabe o que meter gol despois de 5 minutos. Golpe franco a favor de Carnes do Ribeiro, que xa se está despegando demasiado no marcador. Temos que frenalo, vamos Bueu. Bo corte de José, corte, intercepta o pase José. Vamos a xogar rápido Bueu, ataca Brais. Párase, Roque, gol. Gran ataque de Roque, gol de Roque. Vamos, Bueu, outra defensa, vamos, outra defensa. O Ribeiro xa empeza a ralentizar un pouquiño o movimento de balón. A ver se os árbitros o perciben da mesma maneira que os aficionados locais. Contacto de novo no cuello do xogador do Bueu, Samuel Couso, que é penalizado con a exclusión con 2 minutos. Vamos Bueu, que vamos a sufrir a inferioridade durante 2 minutos. Carnes do Ribeiro move balón. Move bola rápidamente. Que se atasca Carnes do Ribeiro. Boa defensa e balón para Bueu despois dun mal pase do xogador lateral de Carnes do Ribeiro, que quería facer un pase lateral extremo e se lle foi moi fora. Vamos Bueu, vamos a atacar con calma e con cabeza, vamos. Atacamos con un xogador menos, pero con esa... Hostia, cuidado con esos. Vamos, Mauro. Golpe franco. Brais, Bacelar, Roque. Bueno, árbitro apresurouse moito en sancionar ese golpe franco por a continuidade. José, gol de Josiño. Gol de Josiño desde o lateral, desdoblándose desde o extremo e xogando un contra un co xogador en posición 2 de Carnes do Ribeiro. Que ben interceptado. Contacto no pé. O árbitro veuno e contacto no pé. Balón para o Ribeiro que ataca, lanzamiento, gran parada do porteiro Eduardo, perdón. Edu. Falta en ataque. Gran parada outra vez. Sancionado Bacelar por falar, parece ser, polos gestos do árbitro, debe ser por falar. Bueno, non debemos entrar nesos terreos. Non debemos entrar nesos terreos porque vamos por debaixo no marcador. Veña, recuperamos balón inda así, recuperamos bola para acercarnos no marcador. Vamos Bueu, veña.
que falta moito tempo aínda faltan 22 minutos. Vou movendo a bola con un efectivo menos Brais, que se vai, e gran gol de Brais, o 1 contra 1. E nos acercamos no marcador, 3 goles abaixo Bueu, 14-17, minuto 8 e 30 segundos. Vamos, Brais. Vamos, defensa en inferioridade do Bueu, pero agresiva, balón ao extremo, e gran parada de Edu, gran parada do Edu ao extremo do Ribeiro. Rápido ataque do Bueu, que lles interesa a rapidez, posta moi boa, e gol, gran gol. Gran gol ahora de... E tempo morto do Ribeiro, gran gol de Andrés Bacelar. E o Ribeiro pide tempo morto ante acercamento do Bueu, que se acerca 2 goles. Bueno, hoxe porque é o primer día de streaming, pero máis adiante aproveitaremos estes momentos para poñer publicidade, saludar a algún amigo. Aproveito para saludar a miña filla Miriam Blanco. Vale. E tamén para mandarlle un mensaxe ao meu compañeiro de Lolo, que de momento a súa ausencia vamos, Bueu, esta reacción, vamos con esta reacción, hai que coller esta dinámica. Temos que seguir así, con esta dinámica. Vamos, Bueu. Veña, que falta moito tempo, ainda faltan máis de 20 minutos. E seguimos defendendo con un efectivo menos. Move o Carnes do Ribeiro. Move a bola. Uy, casi roba. Gran intervención de novo de Edu. Lanzamiento de 6 metros de Adrián González, que ha interceptado en gran parada, en explosión de Edu. Grande. Bola para empatar o partido para o Bueu, que está claramente... Gran pase a pivote, que pena, porteiro do Ribeiro de novo. Porteiro do Ribeiro de novo, temos que seleccionar ben esos pases, vamos. Vamos, Eloi, que erra ese lanzamento de 6 metros despois de un gran pase. Vamos a defender, Bueu, vamos. Pero tampouco deberemos deixar... Vamos. Pasos. Non son pasos. Gol do xogador Adrián González Mosquera. Bueu ataca. Movimientos pola línea. Vamos, golpe franco. Pase o pivote, que é interceptado polo xogador de Carnes do Ribeiro. Gran intervención de Edu de novo.
de lanzamiento de 6 metros. Vamos, gran gol de Josiño. Gran gol de Josiño después de un pase de Brais ao extremo. Gran gol. De José López Otero. Vamos, Bueu, que xa estamos a un gol de novo. Ataque do Ribeiro, posicional. O Bueu que insiste. Gol do número 2 do Ribeiro sin oposición do Bueu, Juan Enrique Lago. Nadie se opuso a ese lanzamiento cómodo do xogador lateral dereito do Ribeiro. Ataca Bueu, vamos Bueu. Movimientos de pivote. Brais lanza. Oh, pita falta en ataque a Colexada, interpreta unha falta en ataque un pouco rigurosa. Si cabe a posibilidade, pero foi arbitrada como falta en ataque. Perde balón. Perde balón o Bueu e ataca o Ribeiro de novo para intentar despegarse no marcador e volta meter gol, volve a meter gol o xogador número 2 do Ribeiro. Gran ataque rápido. Árbitro que interpreta que o xogador do Bueu circula por dentro da área. Ataca de novo Ribeiro. Temos que pausar un pouquiño o xogo. Golpe franco. Gol de novo do Ribeiro. E tempo morto do Bueu. Tempo morto despois deste parcial a favor do Ribeiro. De 2 goles que obliga a Monchiño a pedir un tempo morto. Desconcentración momentánea do Bueu que fai que o Ribeiro se despegue. 4 goles. Minuto 14, 39 segundos. Marcador 17, Bueu, 21 Carnes do Ribeiro. Centrales desde el Pablo López. Vuelva usted a conectar con nosotros la próxima semana. Comeza de novo despois deste tempo morto. Bueu sacando de centro. E ánimo que temos que recuperar este marcador. Comeza de novo o encontro con aproximadamente 15 minutos para darlle a volta a estos 4 goles de desventaxa que ten a Bueu. Vamos, temos que seguir. Brais intercepta, pero balón para o Bueu. Xogando a primeira línea do Bueu, Roque, Brais, movimientos do extremo, paso extremo, Roque, Bacelar, gran gol de Andrés Bacelar. Gran gol de Andrés polo extremo en rectificado.
Vamos defensa, Bueu, vamos defensa. Veña, que parece que temos ben pillado o pivote, pero o lateral Juan Enrique Lago Fernández parece ser que se está botando o equipo a espalda e xogando os lanzamentos. E gol do número 13, Juan Sotelo Lorenzo. 2 minutos por fingir. 2 minutos por fingir unha falta en ataque. Que protesta, pero creo que foi clara e vista hasta polos seus compañeiros. Dous minutos de superioridade numérica para o Bueu. A falta de 14 minutos, 4 goles abaixo. Vamos Bueu, vamos Bueu. E outro, ai, balón. E dentro. Vamos Bueu, veña. Ataca Bueu, gran gol. Gran gol do Bueu, Abel. Vamos a defender, Bueu, vamos a defender. Estamos un máis, o Ribeiro que relantiza o movimento do balón. Pois non lle interesa máis que gastar segundos. O Ribeiro presiona un pouquiño a defensa o Bueu. Golpe franco a favor do Ribeiro. Vamos, cuidado co pivote, agarrademe ben o pivote. Perde o balón o Ribeiro. No, parece ser que foi tocado por un xogador do Bueu. Ribeiro ataca con gran gol do Oliveiro, do número 13 de novo. Juan Sotelo Lorenzo, que aínda que baixiño, arma o brazo moi rápido. Brais xa intentou unha rosca que foi tocada polo punteira do porteiro. E frustra ese lanzamiento. Volvemos aos 4 goles de desventaxa, posesión de balón para o Ribeiro. Corta, intercepta, pero se lle vai o balón. Volvemos a defender, vamos Bueu, veña, temos que seguir. Vamos. Gran intervención de Edu. Ao que parecía ser unha rosca que quería facer tamén o xogador número 9 do Ribeiro. Gran gol! Gran gol de Abel. Salvando a todos os defensores e penetrando polo centro para lanzar e meter gol e acercarse a 3 goles. 11 minutos para o final, 11 minutos para o final e 3 goles abaixo, Bueu. O Ribeiro que un pouco renuncia ao ataque directo. Prefiere que o Bueu salga a defendelo. E penalti. Penalti a favor do Ribeiro. E vamos a ver Edu, que está de gracia. Vamos Edu, non pudo ser. Non pudo ser, 4 abaixo, vamos. Outro gol para Aarón Díaz Ledo. Ataca o Bueu. E golpe franco a favor do Bueu.
Ataca o Bueu, veña, temos que imprimir velocidade e outra intervención do porteiro do Ribeiro, que creo que hoxe está facendo un bo partido. Boa intervención do porteiro do Ribeiro de novo. E volvemos a defender. 4 goles abaixo. Vamos, recupera o Bueu. Recupera o Bueu, que temos que correr, que son as nosas armas. Vamos, Bueu, ataca José. Gol, gran gol de José polo ángulo corto. Josiño. Vamos. O Ribeiro, que non ten presa para sacar de centro, pero os colexiados terían que saber que despois de gol o pasivo xa pode empezar. Vamos a defender, Bueu. Vamos a defender, estamos aí. Estamos aí nun límite de desventaxa, que un empuxonciño e lles metemos. Gran gol do lateral dereito. Número 2, Juan Enrique Lago, que se está facendo unha gran segunda parte. Vamos, Bueu. Temos esa fronteira dos 4 goles aí. ¡Qué buena! Gran gol. Gran gol de Abel en xogada individual. Índose facilmente do seu defensor. Gracias. Golpe franco. O público pide pasivo e creo que con razón, porque notable a desidia no ataque do Carnes do Ribeiro, que se ve arriba no marcador. E gol do extremo en rectificado do xoven rapaz, número 45, Mario Fernández Domínguez. Ataque rápido, saque de centro do Bueu, que cortado en golpe franco por Carnes do Ribeiro. Brais ahora situado no lateral. O Bueu que move, balón rápido. Vamos, Brais xogando no lateral. Collendo central Roque. Gran balón, que ben luchado, pivote Carlos. Número 9, sí. Gran acción de pelea e de insistencia para conseguir ese balón. Penalti a favor do Bueu, tempo parado. E gran gol de Josiño de penalti, que leva 6 goles no encontro de hoxe. Vamos, Bueu, que hai que defender. 6 minutos e medio para o final. Presionante un pouquiño a defensa, facendo un pouquiño de... non sabemos que pitan os árbitros, pero... golpe franco a favor de Carnes do Ribeiro. Golpe franco de novo, gran intervención de Edu. O Ribeiro, que xa intenta buscar. Gran gol do rapaz en penetración, amagando pase, abrindo a defensa do rapaz número 98 do Carnes do Ribeiro, Adrián González Mosquera. Bueu, atacamos con pouco marxe de error. Interceptado co pé, golpe franco. Vamos, Bueu.
Temos que contar os ataques como goles, non podemos fallar. Vamos, golpe franco, de novo a favor do Bueu. Que xa atacamos, as accións xa son todas. Vamos, ataca Brais no lateral, e gol de Brais, gran gol de Brais en lanzamiento a distancia. Vamos, Bueu, 5 minutos para o final, 24-27 o resultado, ataca o Ribeiro e temos que cortar como sea. O Ribeiro que relantiza xa o xogo, xa non lle interesa atacar rápido, lle interesa agotar segundos. Golpe franco a favor do Carnes do Ribeiro, que xa non ten moito interés por xogar, por atacar, senón porque se consuma o tempo. Balón para Bueu, lanzamento fora do xogador do Ribeiro, ataque rápido e un pouco impreciso, e perdemos o balón nun pase. De novo a remar, 4 minutos, 3 goles abaixo. Hai que facer unha defensa presionante, hai que presionar un pouquiño, obligarlles a que ataquen. Hai que obligarlles a que ataquen ao que renuncian eles. Non entendemos moi ben o que pita a colexada, pero bueno, golpe franco a favor de Carnes do Ribeiro. Gol do extremo do xogador número 9, Aarón Díaz Ledo, que leva 7 goles hoxe. Ataca Bueu. E pasos do xogador do Bueu, de Abel. O árbitro para o encontro, non sabemos por qué. Parece ser que debe de haber algún comentario de alguén. ¿Qué pasou? Sanción roja ao xogador do Bueu, supostamente por falar. Non sabemos que o que pasou, nin o que dixo, pero bueno, a vermella foi directa, sin dudalo, non sei que pudo pasar. E roxa parece ser que por terceira exclusión. Foi por terceira exclusión de Samuel Couso. Bueno, isto ralentiza ahora o xogo, enfría un pouquiño o que o xogo. 3 goles abaixo Bueu, 3 goles abaixo e 3 minutos para finalizar. Vamos, esta defensa é imprescindible, defendemos con menos, máis difícil aínda, pero aínda se está en xogo. Vamos, Ribeiro move balón, lanza, e falta en ataque, recuperamos balón, vamos Bueu. 3 minutos, 3 goles, ataca o Bueu rápido, directo, e golpe franco. 2 minutos e medio, 3 goles abaixo, 4 goles abaixo, perdón, 24-28. Máis difícil todavía parece. Bueu sigue atacando. Bueu, vamos Bueu. Entra Brais para xogarse esos uns contra un, Roque. A Brais de novo, que xa está collo central. Brais xoga un contra un, pase a Roque. Gran gol de saque rápido, de falta, de golpe franco. Gran gol de Brais. Gran gol de Brais por haber feito saque rápido, estar atentos ao xogo. Vamos, 3 goles abaixo. Vamos Bueu.
O Ribeiro que renuncia a atacar, simplemente pasarse o balón hasta que o árbitro se aperciba. Penalti. Penalti a favor do Ribeiro. O xogador número 98, Adrián González, provoca un penalti a falta de pouco máis de un minuto. Vamos, Edu. Golpe do balón a cara do porteiro que non se move. Golpe do balón ao porteiro que non se move. Esta decisión non se entende, no. Esta decisión non se entende. Sentímolo moito, pero si para o xogo é porque veu algo. No, lanzamiento a cara ao porteiro, eso non pode ser. Sentímolo moito, pero eso non pode ser. Lanzamento a cara ao porteiro, non fai ningún movimiento. O porteiro non rectifica a súa posición, balón á cara, entendemos que claramente vermella, pero a interpretación do árbitro é claramente foi esa en principio, pero despois rectificou unha. Senón non houbera parado o tempo. Gran gol en penetración. Gran gol de Roque. Vamos, Bueu, defensa presionante a falta de 25 segundos. O Ribeiro que ataca. 2 goles abaixo, que pena. Esta reacción tardía, que pena. Golpe franco a falta de 5 segundos. 4, 3, 2, 1. E remata o encontro coa vitoria do Ribeiro por 26-28. Vitoria do Ribeiro. Bueu que non pudo culminar a remontada na segunda parte. Nun encontro que o porteiro do Ribeiro creo que marcou un pouquiño a diferencia. Bueno, pois esperamos que para a próxima retransmisión estedes aí. Nós estaremos aquí tamén. A ver se ven Lolo de paso.